E seguimos moi pendentes, xa saben, dese complexo dispositivo de rescate que leva en marcha dende onte en Taboada para intentar salvar 9 vacas que quedaron atrapadas nunha ladeira da Ribeira Sacra, un rescate que se está a facer hoxe coa axuda Alejandro Álvarez dun helicóptero. Si, Raúl, un helicóptero chegado dende Asturias que con a axuda dunha rede está retirando esas 9 vacas que aínda permanecían vivas aquí, tamén unha delas falecidas. Como ben decimos, cunha rede están sacando unha por unha cada unha das cabezas de gando para despois trasladalas a un punto máis alto desta zona. Como ben decimos, un operativo que hoxe está se levando a cabo por vía aérea despois de que onte boa parte desas vacas puidesen ser retiradas grazas a cordas, tamén a vehículos, e incluso unha delas tivo que ser retirada pola auga grazas á axuda dun pantalán flotante. Como ben decimos, nestes momentos está a traballar ese helicóptero chegado dende Asturias, tamén un operativo que está sendo bastante complicado debido á orografía desta zona, xa que algunhas desas pendentes teñen unha inclinación de máis do 60%. Operativo que tamén levantou moita curiosidade entre a xente. Hoxe foron moitos os que se chegaron ata aquí para poder seguilo de primeira man. Este é o delicado e ansiado momento en que o helicóptero procedente de Asturias efectuaba o rescate da primeira das 9 vacas que quedaron atrapadas desde o mércores no fondo dun precipicio en Taboada. Supónse que fuxían do lobo cando se precipitaron por esta ladeira. Son 10 os animais que quedaban, pero unha confirmouse que está morta. O operativo está sendo moi complexo. Acceder a pé ao lugar onde se atopan é moi difícil. Tiveron que instalar todo un sistema de cordas para poder chegar ata elas para tranquilizalas e levarlles auga e comida. Todas están preñadas e teñen que ser sedadas para poder sacalas, xa que están asustadas e estresadas. É complicado porque hai moito arboledo, hai zonas que temos unhas pendientes do 60% e caídas de 4 metros, entonces está a cousa media complicada, pero bueno, temos todo bastante ben organizado. Vamos a intentar ir rescatando por grupos as vacas, traendoas aquí para esta finca que temos detrás, en varias tandadas, non sei xusto se faremos unha, dúas de cada vez ou, a ver, según se nos plantee, porque están nun terreno moi mal, non hai casi accesibilidade ninguna. Son momentos de anguria, tensión e tamén de moito agradecemento pola implicación de todos os veciños e servizos de emerxencias. Así describen a situación que viven os donos da explotación gandeira de Taboada, da que proceden os animais. Parece que estás vivindo algo irreal, o que a verdad teño que agradecer a autoridades, veciños, toda a xente que se está volcando con nós. Aí é onde realmente se ve o calor humano. O helicóptero segue traballando arestora para rescatar o resto dos animais.